Dermatite, ferida, fracturas, problemas de visión, parásitos, estado depresivo... Estes son soamente algúns dos problemas que presentaron os 18 cans que o Seprona localizou nunha casa da cidade de Pontevedra tras a denuncia dunha veciña. Ao momento de chegar a casa, o Seprona puxose en contacto coa protectora de animais Os Palleiros, que foron ao lugar e se atoparon cunha situación dantesca. Había como un patio en el que estaban la mayoría de los perros llenos de sarna, sin pelo, con unas heridas brutales, patas rotas, hernias, un horror, perros ciegos y todo lleno pues de basura, de colchones viejos, un horror. Dende a protectora están á espera dos resultados das primeiras analíticas para coñecer o estado no que se atopa cada un dos cans, aínda que moitos xa saben que terán graves secuelas. Lo que sí va a haber algunos que van a tener lesiones irreparables porque va a haber que cortar patas, porque hay extremidades fracturadas que va a haber que seguramente amputar. O máis importante neste tipo de feitos é lanzar unha mensaxe de concienciación de que isto non se pode permitir, unha mensaxe de que se vemos que algo así sucede ao noso arredor, debemos denuncialo canto antes. Entonces aquí el problema es que la gente de alrededor, los familiares, los vecinos que están viendo esto, ya no la persona que lo ha hecho, que probablemente no sea consciente de que lo que hace está mal, todos los que están alrededor, ¿qué hacían? Nada. Ese es el problema, que miramos, que pasamos de todo y digamos, ay mira, yo ahí no me meto, que no quiero problemas. Que la sociedad se implique y cuando vea este tipo de casos los denuncie. Dende hoxe crearán un evento no perfil do Facebook da protectora de animais Os Palleiros para que todo aquel que queira axudar co tratamento e o cuidado coñeza cales son as necesidades máis urxentes a cubrir.